Ola, eu chámome Lois e meu compañeiro chámase Anxo. Aquí temos dous tipos de debuxos que podemos atopar, que é o xeométrico. Temos uns puntiños aos que chamamos coviñas, que son círculos concéntricos, e destaca sobre todo o debuxo da dereita de todo. Para os autores debía de ser o principal, porque o seu surco é o máis profundo, e iso nunca é por casualidade. Os xeométricos poden ser círculos concéntricos, labirintos, espirais, coviñas, pero como non sabemos o que representan, só sabemos o que poden representar con hipóteses, pero é pouco probable que o saibamos con certeza algún día. Por outro lado, están os naturalistas, que representan cousas que recoñecemos. Por exemplo, animais, case sempre cervos, aunque tamén pode haber cabalos ou serpes. Persoas, case sempre guerreiros. Armas, pegadas dos animais, incluso barcos. Ahora os invitamos a que segades vendo a visita.